A plena luz do día. Foi esta pasada fin de semana nun dos pisos da urbanización O Lagar. Unha autoxenaria foi asaltada no interior do portal por un individuo que lle arrancou das mans o bolso que levaba. Colleuna totalmente desprevida. O botín apenas uns 15 euros que tiña na carteira. Por fortuna a muller non sufriu danos físicos, pero sí un gran susto. Unha semana antes, na rúa Venecia, un caso semellante. A unha señora roubábanlle tamén en plena rúa o bolso polo método do tirón. Esta nova vaga de roubos que se está a rexistrar na vila preocupa a veciñanza e tamén a comerciantes e hostaleiros. Estamos, claro, lógico que estamos preocupados porque ese individuo, además, dá as mesmas características, xa fixo abaixo 3 roubos e agora ven aquí. Imagínate, a veces nos despreocupamos en deixar o portal aberto, pero agora xa temos que coller máis precaucións, claro. Sí que hai, sí, os veciños están preocupados, é normal. Sí que estamos preocupados, porque fai un tempo, non fai moito, cada día aparecía un coche roto, agora esta señora que lle roubaron o bolso, que estaba o señor no edificio, por exemplo, bueno, pois, así como lle roubou o bolso, de repente dalle un tirón e tira pola escaleira, ou, pois sí, estamos moi preocupados. Estes últimos roubos están a causar unha gran preocupación entre os veciños da zona, non só aquí na urbanización O Lagar, senón no resto do casco urbano. Os veciños demandan que se incremente a vigilancia na zona. Hai moi pouca vigilancia policial, temos moi pouca, parece que hai moi pouca policía local, solo dúas ou tres persoas. A ver, vese o coche da Guardia Civil por aquí de vez en cando, pero vamos, que é unha zona na que está habendo bastantes casos así de roubos en coches, agora isto. Sí, que pedimos, sí, xa está comunicado ao Ayuntamiento. Creo que non é de por aquí. A ver, pode ser de Boiro, pode ser de Ribeira, pero do pueblo non é. A Garda Civil abriu xa unha investigación para tratar de localizar a persoa autora dos feitos, que tería xa identificada. Todo apunta a que podería tratarse do mesmo individuo, a tenor do seu modus operandi.